Imaginen dous agasallos recorrentes do Nadal, por exemplo, uns calcetins e unha cunca do almorzo. Agora engadan o toque de creatividade de meca. O resultado, uns calcetins con millóns e bailando single ladies ou unha cunca feita co poder do grelo. O mercado de creadores do grope ofrece entre hoxe maña unha escolma das creacións máis orixinais feitas na localidade. E tomen nota, porque hai onde escoller. Camisetas, sudaderas, eh, láminas, bolsas, calcetins, eh, nada, todo feito feito na casa. Na maioría dos postos, a funcionalidade mesturase cun deseño de calidade. Os seus creadores destacan a paixón que poñen na elaboración de todos e cada un dos seus proxectos, feitos de principio a fin nun proceso custoso e laborioso, pero de inmellorable resultado. A inspiración pode xurdirlles dunha serie de televisión de éxito, dun toxo ou dun pau que atoparon na praia. E todo iso, moitas veces, comparte protagonismo como ormeco, coa retranca ou coxeito de ser riquiño dos seus creadores. Ideas boas para regalar, inspiradas na terra, en Galicia e nos elementos así de identidade que nos parecen como máis riquiños. A etnografía da zona tamén se une a creatividade destes emprendedores. Un deles, por exemplo, elabora mel na zona dos Alnés seguindo as tradicións de sempre. A partir de aí, ademais, decidiuse elaborar turróns, mazapán, sem mesmo velas feitas coa cera das súas abellas. Outra delas continúa coa tradición da súa familia e co lareira la de cuarta xeración, pero iso sí, cun toque contemporáneo. O meu posto naceu eh, de unha inspiración da cuarta xeración de collareiras e ofrece un pouco variedade en de bisutería, desde cunchas que o tradicional neste pobo no Grove, pois pues está coiro, minerais, algo de coral, todo engarzado con eh, aceiro antialérgico y bueno, podedes acercarvos hasta aquí e ollar un pouco todas as cousas que temos. O mercado de creadores Meco ainda se poderá visitar maña entre as 12 e as 7 da tarde. Ademais, para tarde de maña organizar un obradoiro de coiro e un contacontos infantil, todo iso no patio da rúa Luis Seoane.